Avanzan a moi bo ritmo as obras de renovación da rede de alumeado público do Concello de Outes, con preto do 40% do proxecto executado. Un proxecto que redunda na eficiencia enerxética, nun menor consumo enerxético e, por tanto, tamén nun aforro económico por parte do Concello. Nestes momentos son xa perto do 40% digamos, no grado de execución. O grado de execución xa chega ao 40%, estamos falando xa de 1000 luminarias cambiadas das 2500 previstas e xa dos algo máis de 100 cuadros eléctricos que íbamos a sustituir xa están sustituídos cerca de 30. A actuación, que suporá un investimento de 800.000 euros financiados con cargo a unha subvención do Instituto para a Diversificación e Aforro Enerxético, contempla tamén o cambio das farolas nos paseos de Pontenafonso e de Broña. Por outra banda, este proxecto tamén ten como millora algo importante, que é o cambio das farolas e a millora do paseo de Pontenafonso, das farolas de Pontenafonso, que se vai a cometer ao final do mesmo sitio que se vai a cambiar as de Broña, non? Bueno, estamos falando, repito, nun proxecto importante, quizás dos máis importantes que acometemos neste noso mandato. É un proxecto que redunda en algo que nos beneficia a todos, millora medioambiental e millora económica, non?